espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Benvidos á Caixa Negra da Nostromo. O 28 de setembro puiden acudir un ano máis ao Galizan Freaky Film Fest a Vigo, esta vez a 8ª edición, e vouvos a narrar as dúas sesións que puiden ver e un pouquiño o que había no festival. Así que agarraivos porque hai cousas bastante arrepiantes. Comecei vendo a sesión de Humor Freak volumen 2, na que puiden ver Periquitos, unha película que afonda na vida íntima de Miyazaki e como se lle ocorren esas películas. E tamén vos digo, foi unha das curtas que máis me divertiu. Foi unha das curtas nas que máis me rin e coa que mellor o pasei. Despois houve outra curta que se chamaba Dudu, dirixida por Jack Su, ou algo así, non sabería moi ben como pronuncialo, e que reflexiona sobre o que ven sendo a paternidade. O propio director estuvo presente na proxección e dixo que foi algo que se lle ocorreu mentres estaba moi malo e o médico lle decía que o máis probable é que palmara. Entón reflexionou e dixo: que me queda por facer? Ser pai. E que me dá medo de ser pai? Eso. E fixo esa curta. Gato Morto, que é a seguinte que nos puxeron, é unha curta que reflexiona tamén en torno á paternidade, pero en torno a esos pais que son como pais helicópteros e non queren falarlle aos seus fillos sobre a morte e como pues esta nena leva a morte do seu gato. Fishmonger, que foi a seguinte curta que nos puxeron, xa comezou a ser unha das cousas máis desagradables que vin, unha das cousas máis incómodas, pero non a máis incómoda. E esta é como aquela película do Faro onde un tipo fodía con un peixe, pero sustituindo o Faro por un pobo irlandés hipercatólico e un tono moi de serie B na que nos botamos unhas risas hiper ríndonos dunha comunidade hipercristiana. Habitación para un máis, outra na que tamén me rin, foi a seguinte que se proxectou e vai sobre un amigo que, cando está morrendo, te chama por teléfono para explicarche a idea que tuvo para unha curta. E despois, como último plato, tuvemos A gran cita de Coneg, unha especie de homenaxe a esos dibuxos animados cutres que víamos cando éramos nenos e eran como bechos animados que se parecen a ese videoxogo do que non me acordo e que teria que buscalo en Google, pero que tampouco me gustou moi alá, sobre todo porque viñamos de ver a de Periquitos, que mola moitísimo. Non choraba tanto desde a primeira vez que me deitei con teu pai, Dios mío. Despois vin Que carallo é isto, volumen 2, onde puiden ver Ito, que é como si Matrix coñecera a 1984 con peixes petadísimos. Despois vin Malta en Metos, ou algo así, unha curta suíza sobre un hotel que che dá un servicio extraño, cobrándoche dunha maneira moi extraña. Bueno, unha animación moi bizarra e como si chuparas moito LSD para facelo. Tamén vin O noso amor é inmortal, unha curta que me gustou moito e é como unha especie de canción que lle conta seu pai a un neno sobre como se enamorou de súa nai no mundo posapocalíptico mentres che poñen escenas que son homenaxes a grandes películas posapocalípticas. Despois puxéronnos Mother and Monsters, que é outra gran curta incómoda onde unhas nais reciben bebés que veñen dentro de repolos. Non sabería moi ben como contarvos isto, pero ese sería o meu resumen. E é moi, moi incómoda. Pero non é tan incómoda como ver como fodes con unha toupa. Porque si, o seguinte curto é Te mole e vai sobre un señor ruso que se perde ou algo así e acaba fodendo cunha toupa e ves como lle chupa unha das 4 tetas que están en plano.
Si, gracias a Dios é animación e non hai un señor vestido de topa xigante fodendo con un tipo. Pero a imaxe meteucha na cabeza e xa non sai dai. E, bueno, esas son as dúas sesións que puiden ver. Probablemente o festival teña moitos máis. Sí, de feito, ten un libro enteiro de curtas e o gallá algún día pois, poda virme a ver todo o festival. Outro ano máis volveus a presentar un fanzine de cómic relacionado con esta edición do Galizan Friki Film Fest, concretamente coas películas de Pesadelo en Elm Street, pero neste caso ambientadas en Vigo. Ademais diso, puxáronse varias longametraxes, como foron Terminator a original, Pesadelo en Elm Street a original e Terminator 2 para pechar o festival, clases magistrais, encontros, a feira de produtos freaks, etc. Como sempre, un evento en Vigo hiper recomendado que cada ano vai crecendo e que, se vos lo perdestes, podes ver todas as curtas en Fest Home do 20 ao 30 de setembro. Así que, se tardo moito en editar este vídeo, non podedes ver o festival en Fest Home. E por último, decir o de sempre, se che gusta o mundo freak e se che gusta o cine, non podes perderte a convocatoria do ano que ven. Así que, nada, dadlle like, suscribide e todo eso que se dice ao final dos vídeos.